Os cadetes venceron por 6-2 ao Arrabaldo nun partido no que os locais foron superiores a Gas no tramo dos minutos 52 ao 70, cando os visitantes reduciron a diferencia do 4-0 ao 4-2 e levaron a incertidume ao Sangoñedo. Tras este triunfo, os de Juan clasifícanse para cuartos de final. Sí, a verdade é que era unha eliminatoria complicada, como falamos outro día, pero o partido deuse ben, fomos superiores e vencemos por un resultado de 6-2 que foi demasiado abultado, pero a vitória pode considerarse xusta. Bueno, foi un partido que solventastes e agora xa veñen a ida e volta. Sí, o obxectivo era intentar pasar esa primeira ronda a un partido para poder disputar ao menos outros dous. Agora estamos xa na fase decisiva da competición, cuartos de final, que xa ida e volta, e enfrentámonos ao Ourense. Bueno, e o Ourense que xa o conocedes? Sí, enfrentámonos a él na liguilla final no último grupo e quedamos empatados con el a puntos. Na liga ganamos 3-2 aquí no Sangoñedo, polo cal prevese unha eliminatoria moi complicada. Onde xogades primeiro, alá? No, partido de ida é aquí o sábado ás 5:30 no Sangoñedo. Sabemos que vai ser unha eliminatoria moi complicada, polo cal trataremos de sacar un bo resultado aquí no partido de ida para poder afrontar a volta en Ourense con garantías. Os que non lles foi tan ben foi o Xuvenil A na súa loita para garantir a permanencia en Liga Galega. O pasado sábado xogaban contra o Alerta no Sangoñedo e, aínda que empezaron gañando, impuxeron os visitantes por 1-3. Agora toca medirse o último clasificado, unha boa ocasión para acadar a vitoria. Unha pena o outro día, non? Sí, a verdade é que escapou un partido que era bastante importante para nós. Ademais, era ao ser na casa, contábamos que sacar o partido adiante e sacar os 3 puntos que nos valeran xa casi para certificar a permanencia. Pero, bueno, non fixemos un excesivo bon encontro. Encontrámonos bastante incómodos durante todo o partido, a pesar de adiantar no marcador, pero a clave tamén estuvo que na xogada seguinte do 1-0 pues, nos empataron unha acción nun error noso defensivo. E a partir de aí o partido foi moi disputado hasta que no minuto 85 por aí meteron o 1-2, que aí xa se acabou prácticamente o partido e xa nunha contra ao final chegou 1-3, pero nada, o resultado é malo, non digo que sea injusto, pero nada, tenos que dar máis alicientes para traballar mellor esta semana e afrontar o partido de Cultural Areas como a final. Bueno, hai que seguir loitando pola permanencia. Sí, é verdade que, estamos bastante ben situados para logralo, pero bueno, hai que facelo canto antes, porque senón ao final sempre chegan os apuros e hai que certificala xa dunha vez por todas. O sábado temos unha magnífica oportunidade na casa do último clasificado e temos que sumar os 3 puntos para que se acabe xa os nervios do descenso e a presión que temos que non nos está favorecendo moito.